A festa do marisco do Grove volveu a ser un éxito. A pesar de que os datos provisionais de vendas son inferiores aos do ano pasado, o resultado é mellor do esperado, xa que nesta edición o festivo do 12 de outubro coincidiu en sábado. As vendas alcanzaron as 145.000 racións, o que supón unha facturación de máis de 700.000 euros. Finalmente son 145.000 racións, superamos os 700.000 euros de facturación. Onte a última hora, pero xa a última hora, a 3-4 da tarde, rematamos as existencias de camarón, de nocra, de percebe, de navalla. Iso quere dicir que, bueno, pois a verdad que esta edición foi moi importante. O alcalde considera que a festa se está consolidando como un produto turístico de excelencia, o que permite que numerosos visitantes se acheguen ao Salnés nun mes con menos afluencia de turistas como outubro. Pois a verdad que todas as provincias españolas están representadas, absolutamente todas. Portugal é un dos grandes visitantes da festa do marisco, pero cada vez estamos atopando máis xente de Francia, de Italia, de Alemania, de Bélxica. Por lo tanto, pouco a pouco estamos facendo cada vez un poquinho máis internacionais. Ademais, hai que destacar unha cousa: isto se celebra no mes de outubro, que normalmente sería xa unha época de peche estival, de peche de temporada, e gracias á festa do marisco eu creo que todo o Salnés está traballando 10 días que, se non fora así por este evento, sería impensable. Nas últimas edicións, os concertos convertéronse nun reclamo máis da festa do marisco, un complemento que se suma á oferta gastronómica e que permite que se achegue ao evento a xente máis nova. O Festival de Música Festa do Marisco atrai a un público obxectivo que antes non viña á festa e disfruta da gastronomía, e a xente que xa viña á festa tamén está disfrutando dos concertos. Por lo tanto, son dous eventos que están, aínda que están tendo entidade propia, se complementan perfectamente e fan, desde logo, que durante estes 10 días o Grove xa a capital da festa con mayúsculas, da diversión, do ocio, de pasalo ben, de disfrutar. Tras o éxito deste ano, a vista xa está posta na edición do 2020. O alcalde do Grove adiantou que intentarán facer a presentación da festa en Bruselas. Tamén asegurou que seguirán traballando para que a festa adquira a distinción de interese turístico internacional.